Adiante! A solidariedade dos lucenses quedou demostrada unha vez máis. Nesta ocasión, o poñerse en marcha atendendo o chamado da Asociación Española contra o Cancro, que contou tamén coa chega das institucións lucenses. A iniciativa lúdico-deportiva iniciouse cunha marcha polo adarve da muralla na que participaron xuntos nenos e maiores, unha primeira actividade nun circuito de excepción. Unha hora máis tarde, da horta do seminario, partía a segunda proba, a milla, competición na que participaron nenos e adultos divididos nas categorías correspondentes. A recadación das inscricións e resto de aportacións destinaránse á investigación na procura de avances no tratamento do cancro. O remate tivo lugar a entrega de medallas aos atletas segundo a súa clasificación na carreira e como recoñecemento á súa colaboración. Femenina, Lucía Taboada, Iria Freijo. Un aplauso para los participantes. Enhorabuena. Gracias, Colegio Marista. No tanto. Gracias. A vosotros. Masculina.